Na fosa de Beira, na que está traballando Instagra, crese que tamén está enterrado Xosé Manuel Moledo Rodríguez, militante do PC, asesinado en agosto do 36. Falamos xa co seu neto, con Aquiles Garea. Que tal, Aquiles? Como estás? Que tal? Boas tardes, ben. Foi difícil, non? Manter a emoción en Beira, non? Sí, Durante a intervención. vieron moitas cousas a cabeza e ao final emocionei un pouco, pero bueno, aguantouse como se pudo. Confías en que os restos que apareceron onte pertenzan ao teu avó? Bueno, a posibilidade está aí, pero bueno, como hai máis si hai máis xente, o sea, unha posibilidade entre 18. Sí. Desde logo que sí. Xosé Manuel Moledo tiña 31 anos, creo, non? Cando mataron el. 31 anos, sí, efectivamente, tiña 31 anos, sí. El nacera en Boiro, non? Auxiliar de farmacia. Exacto. Onde tiña fixada a súa residencia? Durante a guerra, onde estaba, onde residía? O sea, eles vivían en Coruña. O que pasa que neses momentos miña abuela estaba de profesora en Mazaricos, en Arcos. El seguía na Coruña, sí. El era unha persoa moi comprometida desde a proclamación da República, implicado non? socialmente, sí. Socio do Casino, sí, porque el, o sea, do PC. Exacto, socio do Casino republicano. Me parece que por referencias de Luis Lamela participou en dúas charlas do Casino, ou sea, charlas mítines. ou mítines do Socorro Rojo Internacional, o sea, como representante do Socorro Rojo Internacional nos dous mítines. El pertencía ao Socorro Rojo Internacional. Sí, Socorro Rojo Internacional e o Partido Comunista, que nos ainda conservamos o carné do Partido Comunista, que é unha cousa moi... Tedes aínda o carné? O sea, claro, sí que lle dixo a xente, claro, é unha cousa moi difícil, porque claro, despois del ser paseado, que miña abuela conservara o carné co riesgo que supoñía para esa época ter ese documento na casa. Claro. E ainda o conservamos, está perfecto, como si o fixeran onte case. Como o primeiro día. Nada máis producirse o golpe, o teu avó tentou fuxir, non? Tentou escapar. Sí, o sea, meu abuelo entraba de guardia entraba a traballar na farmacia, e cando chegou á farmacia, lle dixo o jefe, o dono da farmacia, lle dixo: Pepe, marcha, que viñeron os falangistas a buscarche. E xa el marchou, e desde aí foi cando xa non se supo nada hasta que tuvo referencias miña abuela que supoño que sería por xente da Coruña que aparecera en Carral. O que pasa que miña abuela non foi a Carral. Miña abuela non foi a reconocer. Non sabedes o tempo que pasou desde que fuxiu hasta que foi detido, ou cales foron as circunstancias do seu arresto? Eses datos non os tedes. No. O sea, sabemos que el tiña bastantes conversacións, máis ben eran charlas enconadas con un carniceiro da Coruña, con temas políticos. Ese carniceiro era un dos membros das brigadas da Coruña que facían que paseaban a xente. Seguramente ele estuvo implicado no seu paseo, porque miña abuela contaba algunha vez que unha vez se encontrara xa, anos xa pasado a guerra, na Coruña se cruzara con el pola calle, el quedou mirando pela reíndose. O sea, xa quer decir moitas cousas. Moitas cousas. Xosé Manuel foi asasinado o 16 de agosto do 36, non? Sabedes onde o mataron, como chegou a Tabeira? Supoño que iría fuxindo cara, non sei, pola carretera de Santiago, non sabemos os sitios que os mataban. Están na carretera de Santiago, que era na canteira das Catalinas. Despois me parece que chamou outro sitio que é Campo Pousada, despois outro sitio máis, en algún sitio deses foi onde o asesinaron. E despois o que facían os veciños de Carral trasladaban os corpos hacia o cementerio, hacia o adro da iglesia. Dicías... Os que nos contaban nos contou unha vez un señor dali, un señor que chama o señor Jesús. Unha vez quedamos cos de Cultura Aberta con Lois, e fomos ali, e nos contou que eles se cargaban de trasladar nos carros os corpos, que ali ao adro do cementerio, e despois ali o forense facía un reconocimiento dos corpos. En que situación quedou a túa avoa unha vez que se produciu o asasinato do seu home? Miña avoa, quedou en Corcubión, que o seu tío tiña un ultramarino, o seu tío, o seu padriño
tiñan ultramarinos, e bueno, ela quedou aquí, quedou dentro que cabe, máis ou menos un pouco protexida, pero bueno, sufrindo o acoso da xente do bando sublevado. Estaba sinalada, non? Como muller de Sí, roxo, non? sí, porque ela foi expedientada tamén, ela foi separada do magisterio. Ela abriño un expediente, sancionaron, non sei se foi por, bueno, a sanción me parece que foi por 2 ou 3 anos, pero bueno, ela xa non, para volver a exercer como mestra nacional tuvo que volver a presentarse as oposicións nos anos 60, o sea. Ainda tardou moitos anos, non, en poder recuperar un pouco a normalidade. Traballou nos 40 nunha fundación que había aquí no pueblo, que era o Colegio José Carrera, traballou aí uns anos, e despois nos anos 60 foi cando quitou a oposición. Non sei se na casa se falaba moito do que lle aconteceu ao teu avó. Na casa non se falaba nada. Eu fume máis ou menos entrando pouco a pouco, cando quitou Luis Lamela quitou o primer libro que eran Miñones, ou sobre Miñones, non? Sí. O que fusilaron en Coruña, e despois fixo un que era sobre a represión na Costa da Morte. Sí. E bueno, aí quedara con miña abuela para falar, e bueno, en principio miña abuela dixo que sí, que non había problema, que iban a falar e tal, e o día que chegou a falar con ela non quixo falar. E a ti algunha vez che contaba cousas, non? Non, así algunha cousa que sacamos así, pero poucas cousas que quitamos. Moi poucos detalles. O que che conten antes do carniceiro que se encontrou na Coruña, así poucas cousas. E poucas cousas máis. Despois, bueno, entre que investigou Lamela, o que fomos ilmanando por aí, foi máis ou menos o que... Vas intentando recompoñer a historia, claro. Exacto, sí, porque, bueno, eu empecé empecéme a preocupar polo tema e, bueno, contactei con Luis Lamela, despois con Cultura Berta, bueno, fomos aí... Sí. Ti dicíasme antes que, bueno, que non podías evitar emocionarte, non? No momento en que se produciu a intervención da foxa, que suporía para ti recuperar o corpo, bueno, os restos do teu avó? Sí, bueno, para mí sería unha cousa moi importante, non? Porque, bueno, miña nai e miña tía querían xa si algún día aparecía o corpo, que, bueno, que soterralo co miña abuela. E, bueno, para mí sería unha cousa moi importante. Que pode ser ou non pode ser, pero, bueno, si aparece, acompañar a miña abuela. Claro, pois a ver si tedes sorte e por fin aparecen os restos de Xosé Manuel Moledo. Aquiles, moitísimas grazas por contarnos a tua historia. Unha aperta. Apertas. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.